Saudos de novo, estamos xa en tempo de preguntoiro, imos seguir falando dun asunto do que llevamos falando xa varios días, que é as demandas de Martiño Noriega en relación á estación intermodal. Neste empeño do alcalde en que Santiago teña a infraestrutura que precisa, pois conta co apoio de distintos partidos políticos e tamén da sociedade civil. Hoxe temos connosco a un dos membros do Foro Cívico Empresarial de Santiago, presidente da Cámara de Comercio, Jesús Asorei. Boa noite, benvido. Hola, boa noite. Dicía ben, o alcalde conta co seu apoio, non, neste asunto da intermodal. Pois sí, efectivamente, non podía ser de outra maneira, é dicir, co apoio da Cámara e co apoio do Foro Cívico. Así se lle manifestou por parte das dúas entidades, é dicir, que a Cámara apoia, son bellas demandas, e o Foro Cívico, pois o mismo, é dicir, apoia a demanda de esa estación intermodal, que creo que non é unha demanda banal, é dicir, é unha demanda vital para o desarrollo do tren e o desarrollo das infraestructuras de Santiago de Compostela. O alcalde reuníase onte en Madrid cos responsables do ADIF, do xestor co-administrador das infraestructuras ferroviarias. Dicía que saía igual de preocupado do que entrara nesa xuntanza. Supoño que esa preocupación é compartida. Efectivamente, eu conozco as noticias que vin na prensa, pero esa preocupación é compartida. Defendemos que é necesario, non se pode facer un parcheo na estación de Santiago, non se pode facer un parcheo porque sería 15 millóns ou 20 millóns para facer un parcheo, sería tirar cos cartos. Desde o principio nos dixemos sempre que queremos ver un proxecto sobre a mesa. E despois, a partir dese proxecto, pode haber un desenrolo desa actuación por fases, é dicir, porque, sabemos todos que moitas veces o diñeiro é escaso, pero o que si é necesario é facer as inversións con sentidiño. É dicir, que eu creo que non se pode dicir vamos a facer algo para resolver este problema se iso non resolve o problema coyuntural desa infraestructura que fai falta, porque é unha infraestructura que non é só unha infraestructura para o tren, é unha infraestructura onde, ademais, ten que estar involucrada tamén a outra administración autonómica, que é a Xunta de Galicia, pois por esa estación de autobuses que ten que ir aí. Para iso é necesario o desenrolo dese proxecto para ver como e onde ten que ir esa estación de autobuses, é dicir, cal é a mellor ubicación, e ademais ten que cumprir con outra demanda que é vital para o desenrolo de Santiago de Compostela. Esa permeabilidade entre a zona do ensanche e as zonas que están para o outro lado da vía, que son Pontepedriña, Castiñeiriño, etcétera, toda esa zona que está aislada e ten a comunicación pola cidade por dúas carreteras generales e dúas aceras moi estreitas e moi malas. Polo cual a permeabilidade desa comunicación peonil ten que estar a través desa estación de autobuses e, ademais, incluso esa comunicación tamén cas Brañas do Sar e ca propia Cidade da Cultura. O debate está en se ese investimento de 15 millóns de euros que ten anunciado o ADIF vai ser un simple parche e a partir del se poderá logo construir a estación intermodal que necesita Santiago ou non. O PP, por exemplo, entende que unha cousa non ten que ver ca outra, que se pode facer agora esta actuación e logo unha infraestructura máis acaída pro nivel de Compostela. Vostede non está... Eu non estou de acordo con... Non comparto esa opinión. Non comparto esa opinión porque, é dicir, se nun proxecto se demostra que esa actuación é parte dese proxecto, é dicir, estamos de acordo con eso. É dicir, podemos, con un proxecto, que máis ou menos consensuado, é dicir, que podenos gustar máis, podenos gustar menos, podemos decir que, que podía ser, eu creo que non teñen por que ser os proxectos ao día de hoxe faraónicos, como foron noutros momentos, é dicir, que eran proxectos
verdadeiras obras de arte civiles, bueno, pois ao día de hoxe ao mellor non se pode pensar neso, pero o que sí é que hai que demostrar nun proxecto, hai que demostrar sobre un proxecto e sobre a actuación nese proxecto que o que se está a facer é algo que ten que no tempo vai a non ser necesario mover e ademais vai cumplir a función que as funcións que estamos demandando, é dicir, esa permeabilidade entre a cidade de Santiago e ademais, bueno, pois esa funcionalidade que ten que ter unha estación de autobuses, unha estación de ferrocarril e incluso, bueno, pois hai que pensar na concentración do transporte de cercanías urbano, é dicir, que é urbano, de autobuses que se tendría que concentrar aí. A estación de Santiago é a estación de máis movimento de todo Galicia, con moito, é dicir, que ten o movimento da Coruña e de Vigo xuntos, é dicir, ahora mismo, e ahora mismo é a estación de cercanías, é dicir, é a sexta, sétima estación de cercanías a nivel nacional. É dicir, que creo que non podemos estar dando unha solución de unha estación que se único que ese diñeiro é pois para un apeadeiro, non? É dicir, que non, e agora mesmo a estación de Santiago é un apeadeiro dos malos, é dicir, que non, é complicadísimo coller un tren, mollase é dicir, entonces non é deixar de mollar, é dicir, ten un túnel que non reúne as características, ten un ascensor que non reúne as características, etcétera, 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 non? Entonces, temos que pensar no conxunto. É dicir, bueno, iso é un tema de ciudad, xa non é un tema político, é dicir, é un tema dos políticos, lóxicamente, que teñen que dar a súa opinión, é dicir, teñen que dicir se apoian ou non apoian, e creo que sí, que os 4 grupos municipales apoian a actuación de unha estación, é dicir, logo funcional, unha estación para cumplir as necesidades que necesita Santiago, e a sociedade civil pois está na mesma sintonía. No que non están moi de acordo os 4 grupos municipais en se hai que recuperar ou non aquel proxecto de Herreros que gañara ese concurso de ideas. O voceiro do PP dicía aquí neste espazo hai uns días que un goberno non ten por que traballar en prol dun estudio de arquitectura en concreto. Vostede cree que será bo proxecto para Compostela, aquel proxecto que gañara ese concurso? Había sido adjudicado efectivamente nunha selección de unha serie de proxectos, pero bueno, eu creo que é dicir, ahora mesmo non sería, creo que non tampouco ten que ser, é dicir, se iso é a mellor salida que vemos, é dicir, non nese aspecto, é dicir, non é prioritario para min, é dicir, incluso para a sociedade civil, é dicir, bueno, pois que o proxecto sea isto ou outro, é dicir, hai uns técnicos que son os que teñen que definir, é dicir, cal é a necesidade dese proxecto. É dicir, non vou a ser eu o que diga cal é a necesidade dese proxecto, é dicir, se o de Herreros ou se outro proxecto parecido ou máis caro ou máis barato. É dicir, o que si é certo é que hai unha serie de premisas que ten que cumprir. E despois, para iso están os técnicos na materia que son os que teñen que dicir cales son técnicamente esas necesidades e como se teñen que plasmar. O que sabemos todos é as necesidades que temos, é dicir, que ten que cumprir con que ten que ser a estación esa intermodal, é dicir, autobuses, ferrocarril, ten que cumprir con esa permeabilidade de ciudad entre a zona ahora mismo partida por la vía do tren e con unha accesibilidade moi mala para chegar andando a Monsanche, andando ao resto da cidade, e ten que cumplir pois con esa concentración que vai a ter dos autobuses de cercanías e cos autobuses urbanos que, lóxicamente, supoño que de futuro, é dicir, en ese plan de mobilidade, pois vai a demostrar que é necesario cambiar dos puntos que teñen agora da Rosa e de a Plaza de Galicia, é dicir, que están saturadas as aceras moitas veces de xente e incluso dos propios autobuses, é dicir, que o punto de partida e de concentración debe ser esa estación intermodal, non?
Dicía o alcalde ao remate da reunión onte que ia convocar novas xuntanzas cas partes implicadas en todo este asunto da intermodal, ca Xunta, tamén ca sociedade civil. Vostede cal cree que deberían ser as medidas que se adoptaran agora? Porque que non hai moito tempo. Estamos a falar de unha infraestructura que precisa uns cartos do Estado, estánse xa, bueno, pues os orzamentos teñen que aprobarse antes de finais de ano. Vostede que cree que debería facer o Concello, pero tamén vostedes como representantes diso da sociedade civil compostelá? Pois temos que facer todo o que sea necesario para que esa infraestructura se leve a cabo. Creo que a Xunta de Galicia ten tamén algo que decir. É dicir, eu vin que a Xunta de Galicia nas reunións cos alcaldes de Vigo e da Coruña, o presidente dixolle que nos próximos orzamentos do ano que ven que tendrían presupuestos necesarios para esa estación de autobuses integralas nos respectivos lugares desas cidades para que sean tamén, estén integradas co ferrocarril. E, bueno, supoño que esa mesma oferta vai na haber para Santiago. Entonces, bueno, eu creo que, ademais, a estación de Santiago, ca generosidade de todos, pois, da propia cidade e das propias administracións, vai a ser a estación máis barata de todas as de Galicia, incluída a de Ourense, vai a ser a máis barata, para cumprir co necesario e ca finalidade que ten. Calculo que ese proxecto de estación de autobuses integrado nesa estación de ferrocarril, bueno, pues hai unha serie de servicios que poden ser comuns ás dúas estacións. É cuestión de que algo que está sin empezar, é cuestión de pensalo ben pensado e de facelo de modo de que, bueno, pues, supoño que vai a ser suficiente unha sola cafetería, que vai ser suficiente, pois, unha sola sala de espera, etc. É dicir, que todo eso, son aforros moi importantes en diñeiro e en funcionamento de futuro, ademais. Bueno, da estación é o asunto agora prioritario, digamos que hai que resolver, pero vostedes dentro do Foro Cívico teñen outras demandas que veñen facendo ao longo do tempo, que tamén teñen que ver con infraestructuras. Están preocupados, por exemplo, polas obras da AP9. Creen que habría que aproveitar para facer outras actuacións das que levamos falando moito tempo, pero que parece que non acaban de arrancar. Non sei se desto falaron co alcalde tamén na xuntanza que tiveron hai uns días. Bueno, estamos moi preocupados. É dicir, vimos unhas noticias na prensa, non teño confirmación desas noticias, en que tratei de informarme un pouco, pero sigo igual de desinformado, donde o Estado Central lle propoñía a empresa que está desarrollando, é dicir, Fomento lle propoñía a empresa que está desarrollando as obras na autopista que desarrollara as obras complementarias que Fomento ten diseñadas na autopista, en que, é dicir, que posteriormente falarían do custo desas obras. Bueno, eu creo que iso é urgente definilo, e é urgente que, efectivamente, esas obras se complementen cas que están diseñadas, porque interferirían parte das obras que se pretenden facer dese orbital e desa comunicación coa autovía de Lavacolla en ambos sentidos da AP9, pois según están diseñadas ahora mismo, habría que cambiar ese diseño. Polo cual, creo que primeiro é un aforro moi importante de cartos, igual que esa comunicación ca Cidade da Cultura, e segundo, é algo que ou facemos agora ou quedamos condenados a non ter unha boa comunicación das nosas infraestructuras empresariais por moitos anos. É dicir, porque, bueno, estaremos en pouco tempo, pois estaremos con problemas de mobilidade en canto a entrada e salida da AP9. Polo cual, creo que non é de recibo o facer unha actuación e non facela pois ao 100%, non? É dicir, que estamos falando dunhas infraestructuras nas cuales estamos bueno, pois empeñando
o futuro de 30 anos ou 40 anos en que poida haber novas actuacións sobre eses puntos en concreto, non? É dicir, é algo que efectivamente nos preocupa moito, espero que os grupos municipais, bueno, pois tamén defendan este tema na mesma consonancia que parece que están defendendo, bueno, pois o tema da estación intermodal, non? Unanimidade entre os grupos fai falta tamén para defender outra das nosas infraestructuras vitais, que é o aeroporto de Lavacolla. Moito temos falado tamén de cal tiña que ser o papel das tres terminais galegas. Non sei se falaron disto co alcalde, que demandas lle fixeron neste sentido, bueno, sobre todo tendo en conta que o alcalde se ten que reunir nos próximos días co presidente da Xunta, será un momento, non? No que ele lle teña que formular todos estes asuntos pendentes na nosa cidade. Sí, bueno, o aeroporto de Lavacolla é unha asignatura pendente, é unha asignatura onde bueno, pois volven a crecer os números do aeroporto de Lavacolla, pero, bueno, é dicir, nos creemos que defendemos desde a Cámara e desde o Foro Cívico, defendemos que as infraestructuras non é cuestión de repartos, é cuestión de competitividade e de rentabilidade. É dicir, as infraestructuras teñen que competir, é dicir, teñen que competir pois en canto ás súas fortalezas e ás súas debilidades que teñen. É dicir, que creemos que o aeroporto de Lavacolla, bueno, pois está tendo uns recortes moi importantes con Madrid, e agora, bueno, pois dá a sensación de que nos queren recortar a estación de tren, que é precisamente a que vai a suprimir desas conexións de Madrid pois un número moi importante de usuarios, non? É dicir, de voos de conexión a propia Madrid. O desarrollo internacional do aeroporto de Lavacolla, bueno, pois está tendo un desarrollo internacional pois porque, bueno, pois a nivel de compañías de uso internacional é o aeroporto que dá as maiores condicións de seguridade e as maiores condicións de rentabilidade para as compañías. É dicir, por lo cual, bueno, pois estáse a levar, é dicir, están as compañías pois cada ano a haber máis demandas, en que esas demandas, lóxicamente, non son o amplias que non nos quixéramos, que foran, bueno, pois que tuveran un recorrido anual, están tendo pois recorridos de temporadas turísticas logo, é dicir, de temporadas que no mellor dos casos van pois os 5 ou 6 meses, e noutros casos incluso van pois nada máis os 3 meses. Pero bueno, é dicir, no tema do aeroporto falamos, lóxicamente, antes das eleccións falamos de todos esos temas. Despois non falamos porque, bueno, é dicir, o que si é certo é que cando te posa a falar de un tema tan importante como é falar da estación de intermodal, bueno, pois ao final pois alguén pode pois é dicir, dar un pequeno apunte de que tamén hai o tema do aeroporto, pero, bueno, é dicir, non se poden mezclar temas porque senón ao final non terminamos de solucionar ningúns, non? En todo caso, supoño que vostedes seguirán vendo co alcalde, seguiránlle facendo pois as súas peticións, que son peticións para a cidade, non para o Foro Cívico. Sí, non, está claro, é dicir, o Foro Cívico é unha entidade que reúne pois a 17 ou 18 entidades, e non está en función de ningún tema de ninguna asociación, está en favor dos temas generales da propia cidade. É dicir que, bueno, creemos que é necesario que a sociedade civil e a sociedade e os partidos políticos teñen unha sintonía en diversos temas da propia cidade. Bueno, despois hai temas onde hai pois membros do foro pois que ao mellor poñen sobre da mesa, pero non ten pois o interés
unha maioría como que para que ese tema pois sea tratado no foro, porque tampouco non é un elemento para tratar todos os elementos que suceden na propia cidade, non? É para tratar elementos generales e de interés general da propia cidade. Bueno, pois deses asuntos seguiremos falándonos aquí en Correo TV. Como sempre, moitísimas grazas, Jesús Asorei, por acompañarnos hoxe. E moita sorte, non, nestas demandas que fai o Foro Cívico, que, insistimos, son demandas en prol de toda a cidade de Compostela. Moitísimas grazas. Moitas gracias a vostedes e un saludo para todos. Pois ata aquí chegou o noso tempo hoxe no Preguntoiro. Xa saben, sigan informados a través das novas de Correo Televisión. Volvemos mañá. Moitas grazas por estaren aí.